Estos son así, en líneas xerais, o que a Alternativa Galega de Esquerda quere ordenar a medio e longo plazo, porque nos parece máis importante. Nós non vamos a vir aquí a decir non vamos a solucionar o paro en 45 días, vamos a facer un hospital que xa prometimos outra vez e temos unha maqueta, non, porque iso vai non ir dando tempo. Nós o que sí podemos asegurar é que o dinheiro que hace que vamos a centrar fundamentalmente neste tipo de infraestructuras e de servicios. Por que non o pagan aos partidos tradicionais, tamén o Partido Popular, Partido Socialista Obrero Español? Pois fundamentalmente porque eles o conciben como un negocio. Nós creemos que os servicios públicos deben ser esos servicios públicos que atendan a xente adecuadamente. E hai persoas que creen que é unha fonte